explorar con aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión cando aumenta o furacán. Sortealo con afán, a aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais e loitando polos demais. Roald Amundsen. En outubro do 1850, dous barcos británicos baixo o mando de Gerard Osborne foron bloqueados polo xeo nun estreito ao norte de Canadá. Estaba empezando o inverno polar e a capa de xeo facíase cada vez máis grosa. Era imposible moverse en sentido ningún. Que estás facendo, Roald? É moi tarde. Lendo, papá. Ai, ti sabes como é o Polo Norte? Ninguén o sabe, Roald, porque ninguén foi alá. Intentarono moitos exploradores, pero case todos morreron no xeo. Se eu intentase, aínda podería ser o primeiro en chegar ao Polo Norte. Vexo difícil, fillo. Xa hai moitas expedicións en camiño e outras que se están preparando. Vai, sempre igual, nacín demasiado tarde. Nunca se sabe, ao mellor sí que son o primeiro en chegar. Polo que poida pasar, voume ir a facendo a frío. Por que querían ir todos ao Polo Norte, arriscar as súas vidas por nada? O descoñecido sempre é un desafío. O home quere explorar terras novas, tanto ten o perigoso que sexa. Ademais, os polos son máxicos. E por que son máxicos? Lembrade que a Terra xira sobre un eixe que atravesa os polos. Cando se está no Polo Norte xa non hai puntos cardinais. Puntos que? Cardinais, home, se estás cara ao norte, te lo leste á dereita, o oeste á esquerda e o sur detrás de ti. Exactamente, pero supón que estás no Polo Norte. Dereita, esquerda, diante e detrás, todas as direccións son sur. Polo menos así nunca te perdes. Se vas para a esquerda, vas ao sur. Á dereita vas ao sur. Para diante e para atrás vas ao sur. Pero hai outra razón pola que os exploradores queren ir ao polo, atopar os pasos do nordeste e do sueste, as rutas marítimas máis curtas entre Europa e Asia e entre Europa e América, pero están sempre abertas. Recordade que Bering xa intentara responder esa pregunta. Papá, Que pasa, Roald? mira, Fridtjof Nansen deu atravesado o campo de xeo de Groenlandia. Agora intentará chegar ao Polo Norte en barco. Es como un compás, fillo. Sempre apuntas ao norte. 1897. Primeiro intento de explorar a Antártida, o Polo Sur. O capitán é un belga, Adrián de Gerlach. O seu segundo, un noruegués, Roald Amundsen. Tiña 25 anos e era a súa primeira viaxe a unha rexión polar. Mire, capitán, o xeo está cerrándose. Deberíamos dar volta. Sí, paréceme que ten razón, Amundsen. Rumbo norte, por onde estea libre. Demasiado tarde. Teremos que pasar aquí o inverno. Pero se non temos provisións abondo nin roupa de abrigo. Vai haber que apañarse como sexa antes de que caia a noite polar. O capitán está gravemente enfermo e aquel home desvaría. Son un pingüín, mirade como vou. Ai.
Son un pingüín, mirade como vou. Desde agora eu tomo o mando. Ide buscar ese home. Vamos rachar as mantas para facer roupa de abrigo. Son un pingüín. Xa non queda carbón que usamos de combustible. Imos morrer conxelados. Queimaremos graxa. Graxa de foca e de pingüín. Aí o está. Empeza o inverno polar. Non veremos o sol ata dentro de 3 meses. Era a primeira vez que uns exploradores sobrevivían ao inverno antártico. Para Amundsen, só foi o primeiro paso para outras fazañas. Mira, Helmer, véndese ese pesqueiro e o prezo non está mal. Ti que E pensas? que queres facer con el, Roald? Atopar o paso do noroeste. Nese cascallo. Ti estás tolo. Non contes comigo. Pois peor para ti. Voume ocupar das provisións. Bos días, señor. Bos días. Pois mire, preciso provisións para unha expedición. O normal nestes casos. Xa, e cantos vanse? 6 ou 7. E para canto tempo? Pois por aí 5 anos. 5 anos, vai a pedir. Para entregar ao capitán Roald Amundsen no barco Ioa, no Peirao. Tres por 4, 12, máis 10 de antes, máis outras... Ah, capitán Amundsen. Púxenlle 22 caixas de galletas, 10 de carne seca, 10 barrís de aceite de fígado de bacallau, 20 barrís de queroseno e 20 sacos de farina. Moi ben, vostede súmeo todo e apúnteo na miña conta. Págollo en canto volva. Cando volva, nese cascallo non volve na vida. Diso nada, págueme aquí e agora, non hai crédito. Quero o meu diñeiro ou chamo á policía. Xa verá como meten no cárcere por caloteiro. Non Xa ten verá. por que preocuparse, voulle pagar, pero agora estou ocupado. Ai, os huskies da zorra. Van facer moita falta, subideos a bordo. Helmer, que fas ti por aquí? Dando unha volta, son uns cans espléndidos. Son os que usan os esquimós. Ben os coñeces. Se viñeses, podías te encargar deles, adestralos. Eu nese cascallo vello, nunca. De acordo, capitán. Vaya, Helmer, vas de viaxe, oh. Veña, sube. Capitán, ven a policía. Parece que o tendeiro quere cobrar o que lle debe. Agora non podo. Todos a bordo, soltad amarras. Pero agarda, home. Vamos, Helmer. Alto! Queda vostede arrestado Vai por ir non ao pagar as súas cárcere. débedas. Que din? Berren un pouco, que non os oio. Delincuente, bandido, quero o meu diñeiro. É outubro e xa empeza a haber xeo. Terra à vista! Ah, seguro que é a illa do Rei Guillerme. Buscaremos un bo sitio para pasar o inverno. Non teñades medo, somos amigos. E eu que sempre oíra que os esquimós eran amigables. Mira, quen é iso? Ei, veña, veña, adiante, adiante, cadelos, veña, veña. Oh.
Sodes ingleses? Non, noruegueses. Fala a nosa lingua. Falo. Hai moito tempo, cando aínda era mozo, viñeron outros exploradores e aprendina. Que foi deles? Morreron todos, non tiñan cans. Morreron por non ter cans? Aquí son imprescindibles para sobrevivir. Vos tedes cans? Sí, temos 6. Deixamos ver. Parece que é, amigo. Vai polos cans. Como ve, aínda non están adestrados. Xa vexo, axudaremos vos. Compre usar o látego con moita precisión, sen tocarlles un pelo, así. Sí, xa entendo. Fai falta precisión. A precisión require moita habilidade. Ai! Ben, moi rápido aprendes. Despois de traballar cos cans hailles que dar de comer. Uns bons cachos de carne de oso ou de foca é o mellor. Ai, debincho de explicar. Entre os cans de traballo hai un xefe e un segundo. Compre respetar o rango. Sí, mira. Biches, ese é o xefe e ela a segunda. Son animais, pero disciplinados. A vosa roupa é demasiado estreita. Hai vos que facer outra de pel forrada. A ver, vou empezar polo grande. Ponte de pé. Ti vas levar moitas peles. Está saindo o sol. Imos á caza do oso, veña. Así, por orde xerárquica. Os exploradores estiveron naquel lugar durante 2 anos. Pero un día... Rompedo o xeo, colledas machadas, os garfos. Os explosivos. Barco á vista! De onde veñen? De San Francisco, e vostedes? De Noruega, polo paso do noroeste. De verdade, descubriron o paso do noroeste? Os exploradores deran a volta ao polo norte, polo leste e o oeste, pero ninguén chegara aínda ata o mesmo polo, e chegar ali converteuse nunha carreira. No 1895, o noruegués Nansen tivo que abandonar o seu barco a só 450 kilómetros do obxectivo. No 1896, o explorador sueco Salomón André intentou no en globo, pero morreu no camiño. No 1899, Luís Amadeo de Saboia chegou a 400 kilómetros do polo e desapareceu. O almirante americano Robert Peary organizou 8 expedicións consecutivas e Amundsen tamén participou no desafío. Señora Amundsen, que sorpresa! É un honor recibilo na miña tenda. Pois, se mal non recordo, mandou a policía atrás de min. Home, era novo e impetuoso, un erro de xuventude. Pois nada, veñolle pagar o que lle debo. Tame. Con intereses. Grazas, señora Amundsen, pero pareceme que esqueceu o interese compostos, señor. O interese composto. Pero, señores, pasou moito tempo e o tempo é diñeiro.
Naturalmente, para a próxima expedición estou á súa disposición. Galletas, carne seca, bacallau salgado, azúcar, fariña, Próxima o que expedición. queiran. Non terás pensado facer máis viaxes? Xa descubricho o paso noroeste, non? Home, xa, pero aínda non chegou ninguén ao Polo Norte e podería ser o primeiro. Pero se Robert Perry e Frederick Scott xa están de camiño, o polo, ti daste de conta 6 meses de xeo e escuridade, non, señor, eu non, que me caio o ceo na cabeza se... Oh. Biches, é un bo presaxio. O Fran, outro cascallo vello. Ti estás tolo, pero se está podre. Era mellor que fixesen con el leña para a cociña. Ben, vamos ver. Que? Ti ben. Está feito para resistir o xeo ártico. Voulle reforzar o casco e poñerlle un motor diésel. Nunca, entendes? Non penso atravesar nunca o xeo ártico con isto, que me cae o ceo en riba da cabeza. Ai... A ver, subín pola costa leste de Grenlandia e no inverno quedei atrapado no xeo. E o xeo desplázase cara ao norte. Me cae o ceo na cabeza se... Non foi o ceo, Helmer, foi unha lámpada. Escoita, Roald, gústamo de levar os cans. Así que se queres, acompáñote na túa viaxe. E non vou querer. Dentro dun mes témolo todo preparado. Non sabe a última nova, señora Amundsen. Conquistaron o Polo Norte. O qué? Pero, que fai? O almirante Robert Perry no Polo Norte. Que me callo. Oi! Oh. E eu que quería ser o primeiro. Claro, está a outra posibilidade. A ver, non quería aprovisionar a seguinte expedición? Pois precisamos galletas, queixo, carne seca, azucre, carbón, petróleo, explosivos, munición, 6 zorras, 20 pares de esquís, unha casa prefabricada, 5 porcos, 6 ovellas, un gato e, por suposto, cans. Onde están os huskies? Pero, Helmer, cantos cans traes aí, 100, pero o Polo Norte é o mellor que podes levar. Estupendo. Porque imos ao Polo Norte. E logo, onde querías que fósemos? Amundsen dixo que iría ao Polo Norte pasando polo estreito de Bering, no oeste de Alaska, xa que deste xeito aforraba tempo porque a viaxe anterior fora interminable e deseñou unha ruta cara ao suroeste para dar a volta por América do Sur e coller polo Océano Pacífico arriba ata o norte. E así chegou ao Ecuador. Roald, apura, suba a coberta. É a tradición cando se pasa por primeira vez o Ecuador. Por Neptuno pasamos o Ecuador, estamos no hemisferio sur. Pois que casualidade, eu tamén vos preparei unha sorpresiña. Ai, si, é que sorpresa é esa? Que non imos ao Polo Norte. O que? Imos ao Polo Sur. Robert Perry chegou ao Polo Norte. Nós seremos os primeiros en chegar ao Polo Sur. Pero Robert Scott, o oficial británico, saiu para lá antes que a nós, non? Pois logo hai que apurar, empeza a carreira. E Amundsen dirixiuse cara a Bahía das Baleas. Por ali a barreira é máis baixa. Amundsen estaba preto do obxectivo, pero Scott, o británico, xa estaba sobre o xeo. Agora Scott e Amundsen estaban a uns 1400 kilómetros do Polo Sur. Era verán. Amundsen utilizou uns huskies para tirar das zorras. Scott utilizou ponis de Manchuria, feitos ao frío, ademais dunha zorra con motor. Cal dos dous chegaría primeiro?
abril empeza a noite polar. Temos 2 meses para ir deixando provisións ao longo da ruta do polo. Xa está, podemos volver. Se cadra debín traer cans. O sol está ocultándose polo horizonte. Xa non o imos ver máis ata dentro de 4 meses. Ben pensado. As tendas vermellas poderían verse mellor e son máis quentes. Xa levamos 3 meses de noite. Hoxe deberíamos empezar a ver o sol. Vide. O noso primeiro día de sol foivos ben curto. Levamos 6 meses agardando. Xa podemos partir. Esas montañas teñen 6.000 metros de altura. Temos que atopar un paso, por alí. Por aí hai un paso. Os ponis están suados e conxelados. Xa non se dan movido, hainos que sacrificar e seguir a pé. Cuidado, non te movas. Non me movo, pero ti apura. Ves como foi boa idea o dos esquís? Veña, en marcha. Algúns cans non poden continuar. Sinto, pero este e este. Pois vámonos ter... Sí, Helmer, non hai escolla. Graus sur. Quédannos uns 1000 kilómetros. En liña recta. A ver, 89 graus e 35 minutos. Xa case chegamos. ¡Vitoria! Somos os primeiros homes en chegar ao Polo Sur. Que ironía. Toda a vida pensando no Polo Norte e agora estou no lugar máis arredado del. Estupendo. Pero cando volvemos teño frío. A bandeira norueguesa.
Chegaron antes que a nós e xa marcharon. Vamos a cala foto e volvemos. O capitán Scott e os seus homes chegaron ao Polo Sur un mes despois que a Amundsen. Pero como a outros moitos exploradores que se enfrontaran con valentía ao xeo polar, a neve e aos ventos xélidos, nunca regresaron. Hoxe, no seu honor, no Polo Sur, hai unha base chamada Amundsen Scott. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador